O pleno no que se trata a modificación puntual do pexón de Meaño e que acabou resultando estéril é boa mostra do espiñento que resulta este tema. Aquela sesión extraordinaria convocada só para abordar a regularización da área industrial da Pedreira rematou coa retirada desa cuestión. O pleno custou case 1.500 euros e acabou sen ningún punto na orde do día. Agora, o alcalde fai un chamamento á negociación entre os tres grupos da corporación. Di que se trata dun proxecto de futuro que senta as bases do desenvolvemento socioeconómico da localidade, porque ademais de poñer en orde o xa feito, dio Popular contempla unha hipotética expansión do espazo industrial. Sería regularizar para que se manteñan os empleos aí, para potenciar os empleos, para potenciar a riqueza, e logo faríamos unha nova cartografía para que represente o sistema viario actual e un futuro vial para a expansión. Non ten nada máis que eso, eu digo simplemente para que non tergiversar a información. A información é clarísima. A intención do Executivo local é poñer ao día a normativa municipal que en algúns aspectos mesmo se contradí coa lei do solo de Galicia. O rexedor entende que isto xera inseguridade xurídica a todos os niveis. Asegura que o seu proxecto redundaría en beneficio de todo o concello. Adaptaríase todo o concello, todo o concello. O que pretendemos é axilizar, favorecer diferentes usos que non estaban contemplados que a lei si os permite. A lei permite diferentes usos, entón, é moito máis permisiva e o pexón que teñemos nós é moito máis restrictivo. Os usos son, por exemplo, temas de agricultura, permitiría. O tema de industrial, talleres, etc. Eso permite talleres de coches, talleres agrícolas, etc. Permite consolidar que antes non estaban contemplados no noso pexón. Tras a particular sesión plenaria, Viéitez entende que agora é o momento de sentar a falar cos grupos da oposición. Fai un chamamento aos independentes e aos socialistas para abordar a cuestión dun xeito constructivo. Hai que consensualo, temos que consensualo, temos que falalo e temos que estar todos de acordo para desarrollar. Isto, a finalidade é potenciar Meaño, nada máis. Con todo, o alcalde indica que a súa intención coa convocatoria daquel pleno era que a modificación do pexón superase a aprobación inicial para a súa exposición pública durante 2 meses para que os veciños puidesen alegar.